Só unhas verbas moi concretas para transmitirlle que hoxe me sinto, non sei, máis orgulloso que nunca de ser o secretario xeral do socialismo galego. Do secretario xeral que está tomando decisións arroupado por a 100% por a unanimidade da nosa Executiva Nacional Galega e pensando solo en sacar adiante este país. Hoxe damos unha idea de forza, unha idea de unanimidade en dous temas que para nós son importantes, en algo que significa unha persoa, un cargo. Permítanme que faga solo unha pequena explicación dunha cousa. O 100% da nosa organización política apoia unha persoa, un cargo. O 100%. Hubo algún matiz, antes de ahora, en como desarrollábamos eso. Hoxe cerramos un acordo por unanimidade de toda a Executiva Galega de transmitirlle a todos os compañeiros, a toda a estrutura do partido, o noso compromiso de unha persoa, un cargo. Avalado dende diversas sensibilidades e, sobre todo, cerrado en un modelo, en un acordo que a verdad é que é tremendamente enriquecedor e que me orgullece moito. Quero tamén dicirlles que rematamos o curso político hoxe, que empeza un semestre, o próximo semestre, que é moi importante na vida parlamentaria, porque ese semestre vai estar combinado por dous elementos. Un elemento que se convoca en eleccións municipais e un elemento que temos que ter unha actividade parlamentaria porque coincide co ecuador da legislatura do goberno do Partido Popular. É un elemento onde tamén lles anticipo que é moi probable que algúns compañeiros que hoxe están no grupo parlamentario pasen a formar parte das próximas candidaturas municipales. Nos presentamos as candidaturas municipales entre o día 3 de xaneiro e o día 23 de xaneiro. De maneira que hoxe tomamos unha decisión de encargar unha nova proposta de dirección para o grupo parlamentario, responsabilizando delo o compañeiro Abel Losada. Non lles falo de quen é Abel Losada, senón que lles podo dicir que é unha persona querida por todos nós, cunha dedicación e unha capacidade total. Pero as principales verbas quero hoxe reservalas para o agradecemento a unha persona que é Xocas, o noso compañeiro Leiceaga, un home que levou durante un período de 2 anos prácticamente unha responsabilidade na vida política parlamentaria e que é unha persona que leva demostrado a súa valía e a súa absoluta dedicación. En definitiva, hoxe cerramos un acordo que eu quero transmitirlle aos ciudadanos deste Galicia, deste país. Donde haxa un candidato socialista, estará con toda a dedicación en corpo e alma a ese cargo o que vai a optar. Facémolo por responsabilidade ca sociedade e ca noso partido e quero tamén dicir que hoxe dedicámoslle este lema do que salimos unidos a aqueles centos de compañeiros e compañeiras que son militantes en pequenos concellos donde nin cobran un solo euro nin reciben máis que traballos e problemas. Queremos que eles vexan que este partido tomou unha decisión que a compartimos todos e que vamos a facer delo un emblema para todos nós. Moitísimas gracias e se queren calquer cosa en campo.